Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe vou a aprender como recuperar unha planta que está en plena agonía. Reconocédela? Seguro que sí. É esta planta de Navidad que temos todos e se a tendes agora mismo así, tan defuncionada como a teño eu, vou vos a enseñar como recuperala e como facer esquejes dela. Como podedes ver, a prova está igual que cando me trouxeron, porque isto foi un regalo. Pero é que na que tin apenas lle din de beber 2 veces desde principios de diciembre. E aquí está, vou lá enseñar como está tal cual. Mira, xa lle quedou un brasiño que o vamos a aproveitar. O principal problema de que calquera planta nos morra vai a ser culpa do cepellón. Así que todas as plantas que queiramos conservar non podemos plantalas así co cepellón tal cual. Isto hai o que abrir. O segundo dos problemas, e sobre todo deste tipo de plantas que se fan de esquejes, vai a ser esta telilla de aquí. Isto non lle favorece nada, nin no crecimento das raíces, aínda que estas se saliron por fora, nin en nada, o sea, porque lle pode aguantar aí a manterlle a humedad aquí no a carón do cañoto este. E o primeiro que temos que facer é sacarlle toda a terra e deixar as raíces así libres. O seguinte que vamos a facer vai a ser podala, o sea, cortarlle isto. A canto? Depende do largo que teña a túa planta, pero como mínimo, vedes onde se ve aquí, por exemplo, que tuvo aquí unha folla e aquí outra folla e aquí outra, porque van como alternando. Bueno, pois como mínimo hai que deixar 2 cotelos donde tuvo follas, pero se podemos deixarlle 3, millor, que iso pode ser a 5 centímetros, a 10 ou a 15 ou aos que sexan. Esta vamos a plantar así, tal cual, individualmente, en unha maceta, con un sustrato que sea moi solto, que non sea un sustrato que sea moi fuerte, que lle aprete as raíces ou que non drene ben, porque se algo non soporta esta planta é o encharcamento de agua, pero sí que necesita humedad. Entonces vamos a poñer en unha maceta con un sustrato bo que drene ben e que non lle dé a luz directa, que estea máis ben en semisombra e vai a volver a brotar. E todos estes esquejes que lle quitamos tamén volven a enraizar, pero non enraizan tan ben se os poñedes en terra, o sea que non se poden poñer en sustrato. Estes, así como están, metémolos en un vaso con agua e poñémolo en un sitio onde lle dea claridade, si que lle dea tampouco a luz do sol directa, porque senón podería os queimar porque non teñen aínda moita forza. Esperamos hasta que enraísen, hasta que empecen a botar outra vez folliñas eles solos, que iso pode lle levar pois alrededor ao mellor de un mes e pico ou 2 meses, tampouco presa non temos. Estes que teño aquí, xa os puxen aquí, pois debe facer como un par de meses ou así. Parece que bota como aquí, como unha especie de agalla, non? Que fai como se fora un cotelo aquí abaixo. Non é que chegue a botar as raíces grandes e blancas, que tampouco é necesario, pero cando vesades que empeza a botar as follas novas e os brotes novos, aquí xa é o momento de pasalo a unha maceta, de plantalo, igual que o outro, pois nun sustrato que sea drenante e sin poñela a luz directa. Este é outra tamén, que lle quitín, pois debe facer pois máis dun mes. Bueno, xa empeza a botar así a folliña e daqui é onde empeza a botar outra vez ramas para facerse unha planta nova. Intentade manter a agua esta sempre limpa, así que cambiadella unha vez á semana ou así, e que sempre estea blanquiña, que non pudra, porque senón tamén van a pudrir os tallos. E vamos a facer o trasplante. O sustrato no que estaba xa plantada a planta non ten mal ningún, podemos mezclar o noso novo sustrato para encher as macetas para plantar as novas plantas. Toda esta terra mezclamos ya aquí. Tamén é importante fertilizar un pouquiño a terra e podedes botar ou un pouquiño de compost ou humus de lombriz. Eu neste caso, como a miña terra está bastante ben, vou a botar solo un pouco de lixiviado de miñoca. O lixiviado de humus de lombriz é o que drena
na vermicomposteira e que se recolle abaixo nunha caixiña. E isto ten un montón de nutrientes que nos vai axudar moitísimo cas plantas. Tamén lle vou a mezclar aquí un pouco de terra da miña horta, porque así se lle aporto tamén materia orgánica abondo. E o sustrato que lle acabo de botar, que xa tiña a planta, o que vai a conseguir é que estea como un pouquiño máis solto e que sea máis, que drene de contado. E así non lle aguanta da humedad na maceta. En estas dúas macetiñas vamos a poñer estes esquejes que xa puxen eu a enraizar fai, pois eso, un mes ou un mes e pico. Como formou aquí como este engrosamento que vai a ser de onde salan as raíces e daqui tamén, e así daqui, non vamos a espichalo directamente así porque podemos dañar algunha que ao mellor xa estea nasendo. Entón, o que vamos a facer é facerlle un buratiño e simplemente colocala. Canto hai que enterrar? Pois ven un cachiño así como de 10 centímetros. Aí está. E aquí a outra. Estaría xa perfecto. Cando poñemos estes esquejes en agua, porque os hai que poñer en agua porque non prosperan tan ben se os poñemos directamente na terra, por eso os hai que poñer como a enraizar un mes antes na agua, vámonos a encontrar con isto. A planta é hueca solo hasta onde empeza o primeiro nudo da última folla que tuvo aí, que como vedes é isto daqui. O sea, este está hueco e se o corto xusto antes do codo da folla, sabemos que aquí ten como un sólido e vai a enraizar moito millor se o deixamos xusto a carón do sólido. Bueno, aquí xa hai algúns que sí que son os sólidos e outros teñen o huequiño. Que pasa? Que no hueco non vai a enraizar e pode ser como un pouquiño máis fácil que che poda pudrir o esqueje que quede sin el. Entón, este que é ese hueco, quitámoslo xusto por debaixo desta folla e aí espera que vos lo enseño mellor, máis a carón, vedes? Aí xa é sólido. Entón, así vai a enraizar mellor. Isto daqui podedes yo quitar ou non, tampouco non é tan imprescindible. Outra cousa, esta planta é un tipo leiteira, das que hai miles de millones, e normalmente o látex ese que solta blanco, hai a xente que lle pode facer un pouquiño como de alergia. Si ves que andas ca planta, que a manipulas, e que despois que che pica a piel ou así, que sepas que é por ese látex. Tampouco non é que vayas a queimarte, pero para que o teñas en conta de que tes ese tipo de alergia, que o vas a encontrar en moitísimas plantas. A figueira, por exemplo, que é moito máis fuerte que esta, o leite que solta a figueira podeche queimar ou manchar a piel. Se eres alérgica, máis aínda. Isto xa está. Así, recordade manter a aguiña limpa e cambiarlle polo menos unha vez á semana. O ben feito, ben parece, quen fai ben algo merece. Entonces lavamos as macetiñas un pouquiño. Agora tampouco é que teñan que estar no interior, a non ser que na vosa zona faja demasiado frío, que entonces sí que as teríades que poñer un pouquiño a resguardo. O único verdadeiramente importante é que non lle dé a luz do sol directa, porque senón poderías queimar. E si, claro, se fai moito frío no voso sitio, na vosa zona onde as que irades poñer, pois entón sí que deberíades de poñelas a resguardo. Pero que lle dé a luz, sin sol directo. E estas dentro dun mes ou así, pois tamén as pasarei para a terra, porque non se poden ter na agua non se crían, solo é para que boten as raíces máis facilmente. Que se vos apetece poñelas directamente na terra, que sepades que algunha sí que vos vai aprender, pero posiblemente vos fracasen outras. E por hoxe, nada máis, xa estades indo a correr a recuperar as vosas plantas de Navidad para ter máis para o inverno que dan. E nada máis, como vos digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.